Programa ofrecido por... Marta adquiere su nuevo coche en concesionario por 17.000 euros. Fin de la historia. Marta adquiere su nuevo coche en Marcos Landín por 7.500 euros. Decide salir a estrenarlo. Por el camino, recoge a un joven empresario en busca de socios capitalistas. Ve una oportunidad e invierte. Marta escribe su propia historia porque adquirió un coche al mejor precio y con todas las garantías de Marcos Landín, para que comprar un coche sea siempre el comienzo de la historia. En Perfilcrom dispomos dun amplo stock de pratos de ducha, mobles, griferías e accesorios para crear o teu baño. Modelos modernos, mamparas en perfil e pratos baixos para máis comodidade. Fabricamos a medida e garantimos repostos para todos os produtos. Se queres cambiar a bañeira ou reformar o teu baño, consúltanos. Perfilcrom, Grupo Distribunosa, todo o que necesitas pro teu baño. Que tal festeiros, que tal festeiras? Hoxe chegámonos ata a parroquia de Santo Orente de Entins, no municipio de Outes, e vimos aquí a celebrar o San Campio, que este ano trouxe a chuvia e o que para moitos tamén é coñecida como a Romaría do Malcativo. Din que a xente que ven aquí ven a pedirlle que lle quite o medo de dentro ou tamén pedirlle para as enfermidades que teñen que ver cos nervios ou incluso tamén co demo. Hai un canto para quitalo de dentro, sexa como for, isto é o de Festa en Festa e aquí arranca un novo programa. Xe día San Campio trouxe a chuvia. Está malo, está. De onde vimos? De Vimianza. Facemos algunha ofrenda, pedimos algo a San Campio. Sí. Sempre lle pides algo. Vimos por algunha razón en concreto, ofrenda, devoción. Bueno, por todo algo. Unha devoción é de todo. Pedimos algo en concreto a San Campio. Tamén lle podemos pedir, non? Din que hai que lle pedir, sobre todo a xente pídelle por enfermidades que teñen que ver nerviosas ou así, ou pedimoslle por calquer cousa. Sí. Bueno, cada un ven polo que poide, ou que cada un ten a enfermedade que ten, e lle pide. Vostede de onde ven? Eu agora mesmo da Coruña. Da Coruña e ven ata aquí ata Outes. Digo, hai algunha razón en concreto ou simplemente pola devoción? Bueno, un pouco de devoción a máis porque a miña irmán está de cumple, sustos, e pois celebrámoslo sempre, todos os anos con ela. E despois que imos a carpa a comer? Exactamente. Os gallegos gustanos de todo, non? Comemos de todo. Unha tradición que temos de vir así todos os anos, en fin, a máis dalle unha limosna ao santo. Fai canto tempo que veño? O ano pasado. Eu, en concreto, algo, non sei se pedir, se non, eu veño con boa devoción e nada máis, non sei, que lle hai que pedir. E o ritual ese que di a xente que hai que facer, que hai que dar 7 voltas aquí, 7 voltas alá, iso facemos? Ese é baixo na fonte, pero hai moitas que é moi longe. Depois para subir a costa non me dan nas pernas, non me... Despois iremos a comer, digo eu. O medio, eso é a base principal. A pulpo, o churrasco, o que sen, o que queran as mulleres, porque que mandan son elas. Como é un pouco o ritual? Porque hai que me di que hai que dar 7 voltas, 9... 9. 9, xa o último, 9 trocadas. E tamén hai que botarlle sorbos á fonte, teño entendido. Sí.
Ai, sí, o lavo a cara. Eu levo aquí un puñajo tamén. E que lle pedimos a San Campio, entón? Ai, que nos libre das enfermedades. E se hai malos ollos, que nos sacudemos do corpo. Que nos saquemos do corpo. Sí, non sabe. Porque hai unha canción, non, que di que... Sí, porque poñecho fora ou algo deso, va. Eu son cousas do vellos, Mas non? medio cura, a ver as ailas, non? A ver as ailas. Claro. Pero despois imos a ir a comer ou xa marchamos para casa? Ai, non vamos comer, vamos todo por aí, vimos no autobús. Ai, que tal o día. Pericos, vimos aquí a San Campio por que razón? Pois porque tuve assim unha enfermedade, ofereci-me a vir e venho. Bueno, eu que sei, diz que também há que querer que me ajudou para se andar. Eu operei-me do coração, tive bastantes operações e ofereci-me de vir aos santos que puder a todos. É un pouco como é o ritual que hai que facer, porque hai que dar 7 voltas, 9 voltas, 9 voltas ali na volta dun cruceiro. e logo beber auga, non? É beber água da fonte. San Campio, entón, Colher un raminho de loureiro. e leválo para a casiña. E San Campio é milagreiro ou non é milagreiro? Eu parece-me que é o que ajuda a todos. É ajuda-nos a ver que se não for ele, não vinhamos. Eu pedi todo me concediu. Sí. Entón é milagreiro ou non é milagreiro? Levei 50 anos, levo 20, 50 anos arreo, desde o ano 64, que tuvo o acidente. Ofereci-me a Santa Minia e a San Campio. Veio 25 euros de limosna, para onde de Chijalá e dá 25. Que me Deus me dê salud como esta fecha, que teño 86 anos. E como é o ritual? Vostede dá as 9 voltas á igrexa, toma despois os soros da auga? 9 voltas alrededor da... Nove cabeças. No Santo Cristo. E depois de beber água à fonte. É lavar a cara, com pañuelo, e botar-lo ali. Apousado ali ao sol, que está cantando agora. 9 voltas. 9 voltas. E despois hai que beber auga, din. Depois beber a agua, dalle 9 trucadas ali a pedra. Facemos ferida na cabeza ou non? Bueno, non, hai que dalle despeciño, que senón o chichón faise grande. E que lle pedimos a San Campio? Home, polo menos que nos dé a salud. Que menos, non? Que menos, salud E cumple, é milagreiro ou non? Din que sí, din que sí, que cumple. Vostede que pensa? Eu penso que sí, hombre, como non. Se non viña. E despois de facer o ritual, de escoitar a misa, que iremos comer, digo eu. Hombre, eso é imprescindible, botalle un pulpiño e tal, eso hai que facelo. É un piñiño, despois, bueno, se Dios dirá pola tarde a ver que facemos despois. Que lle pedimos a San Campio? Que nos dê a salud. É milagreiro ou non é milagreiro? Eu parece-me que cando vimos con algo a ideia que nos valrealo. Senón non viñanos. Mira, vimos aquí a San Campio porque... Porque nos apetecía vir a visitalo, ni máis ni menos. Pedimos algo a San Campio. Moita salud e moita suerte. Sí, claro. Apetece vir a visitalo, pero hoxe trouxe a chuvia, Pero con chuvia, chova ou sol, como é? O vente é eso mismo. Sempre hai que vir a visitalo. Sempre hai que vir a visitar. É milagreiro ou non é milagreiro? Ai, non sei, aínda nunca lle pedira nada. Vamos ver que pasa. Vamos a ver que pasa. Como é o ritual? Ti, porque eu vinche aí que metías a man aí na fonte e tal, o sea... E dar 9 golpes na cabeza
beber 7 tragos. E despois mollar o pano tamén, creo que. E despois o pano deixase por aí colocado. Sí, por aí a secar. Que lle pedimos a San Campio? Pedimos algo? Sí, que nos dé salud. Se tes medo, pois sacalo. Sacar o medo de... Non sei, ti tes medo. No, eu non, pero por miña irmán. E eso falo por ela. Claro, Despois imos ir a comer, digo eu, non? claro. Ou vamos para casa. A casa de meus avós. E imos comer, que imos comer? Contame que imos comer, a ver. Pulpo e caldo, supoño. Pois, te gusta ou non te gusta? Claro, claro que me gusta. Sí, pero din que é para botalo demo fora. Para botalo de fora, porque di que a romaría do mal cativo. Eso, do mal cativo, é. Pero como é o ritual, digo, cos panos, hai que deixar aí que seque. Os panos, sí, hai que mollar, eso. Mollarlos aí en agua, deixalos aí que seque. Bueno, hoxe que seque vai estar complicado. Bueno, que cando veño o sol han de sacar. Porque digo eu, San Campio outro a chuvia. Facía falta, Facía falta. Entón, ao final, fixo o que tiña que facer. Bueno, facía iso. Pedimos algo a San Campio, non? Sí, nosotros vimos por devoción, para, te digo, para botar o mal cativo, non sei se van para alguna cosa máis. Cal é o mal cativo, entón? Non sei. A máis para xente que ten medo. Tamén diz que é bo para iso. Será iso o mal cativo? Pero entón vostede ten medo? Non, eu non. Eu veño pola neta, ves? Como é entonces? 9 voltas de radori, e despois chegas aí a ese croquiño e das 9 voltas na cabeza. Hai que dalos moi forte ou? No, para abrir a cabeza non. E despois tamén hai que beber auga. Pois hai que beber auga e ir ali. Se tes algo, pois pasarlle un pañuelo e deixalo quedar aí. O pañuelo ten que secar. Non, hai quen di. Non, seca despois aí a silveira. Seca despois, pero hoxe vai ser complicado. Bueno, xa a ser complicado, pero que a mañá xa que to solo. Pedimos algo a San Campio? Pedimoslle suerte e salud para todo o sur da casa. É milagreiro ou non é milagreiro? Vostede que pensa? Diz que sí que é milagreiro, eu penso que sí. Eu dos santos non quero facer risa, non. Quero crer. Bueno, eu, claro, algo en concreto sempre vimos a pedir, logo non, porque senón non virían. Pero xa aquel desde pequeno que viña con meus tíos, viña con aquel, e desde pequeno pois é unha rutina, e máis a pedirlle ao santo que nos dé algo bo, que malo temos de sobra. Cumple, é milagreiro, non é milagreiro? É milagreiro, é milagreiro máis moito. Sí, eu teño fe neso, porque de momento vese cousas que falla e efectivamente son milagrosas. E o ritual que completámoslo a maravilla, facemos as 9 voltas? Sí, eu fago as 9 voltas, dou os 9 cabezazos aí e máis na fonte, nas mans, sempre. E dixo o pano... Efectivamente, así é. E sempre que viu, que dixo que viña dende pequeno, sempre fixo ese ritual? Sempre, porque xa o facía con meu padriño, e sigo facendo cos fillos, coa muller e con todos. E parece que o ritual vai nos quedando un pouco máis claro. Dar esas 9 voltas ao cruceiro, tamén dar os 9 golpes ca cabeza tratando de non abrila e despois uns sorbiños de auga á fonte que está ao lado do cruceiro e tamén mollar un pano e deixalo por ali colocado. Nos agora imos un sintres a publicidade e a volta continuamos con máis romaría e tamén ca mellor parte, a comida.
Colaboran Concello de Outes, Óptica Nieto, Centro de Optometría e Audioloxía. Coidamos os teus sentidos. Praza da Fanequeira, en Noia. Comercial EMI, ferretería, bricolaxe, electrodomésticos das mellores marcas, menaxe e mobles para vestir o teu fogar. Mobles Nolito, mobles de todos os estilos e para todos os bolsillos. Distribuidores de Cociña Santos. Visítanos, temos a solución ás túas necesidades. Residencia La Paz, máis de 5.000 metros cadrados de zona verde, xardín, modernas instalacións e persoal cualificado. La Paz, os nosos maiores como en familia. Hola, soy David de Jorge y os quiero contar que con las conservas de Bonito del Norte y los congelados de Atún Campos vais a disfrutar de un sabor insuperable y una calidad superior en vuestras mesas. Con todos los valores nutricionales del pescado azul, los productos Campos te van a ayudar a triunfar con infinidad de recetas muy fáciles de preparar y para toda la familia. Conservas y congelados Campos, los comodines de la cocina. Voltamos da publicidade e continuamos no de Festa en Festa en Santourente de Entins, no San Campio, e agora ca comida que aquí cos pementiños. Hoxe vendemos moi pouco. Hoxe foi unha desgracia. Porque está o día... San Campio trouxe a chuvia. Sí, xa, a mal tempo boa cara, pero hoxe día, pois, non está moi apetecible para que a xente pare a comer o pulpo. Pero, bueno, nós temos aquí, habrá que aguantar o día, e vender o que se pode e atender o cliente mellor tamén. E temos pulpo, temos churrasco, temos pimentos, e sentido do humor. Esperamos que veña xente ou... Sí, aquí está unha feria que sempre trae bastante xente, hai moito devoto, pasa que a xente é eso, a xente ven, normal, como faríamos todos, escoitan a misa e marcha, porque claro, non apetece o día. Pero sí, é unha romería que trae moita xente. O San Campio sempre leva traendo bastante xente, moito devoto. O pulpiño, O pulpiño. E como está o polvo? O mellor polvo de toda a vida. Sí. Sí. Hai que vir a San Campio a tomalo. Exactamente. Bueno, bueno. Esto solo hai aquí, esto vas desde aquí de Galicia non hai pulpo en ningún lado. Pero hai que vir aquí E imos tomar algo máis ou... A mellor un poquinho de churrasco, Churrasco, con os pimentiños, Ainda queda fome, entón. Ainda. Unha vez metidos en vereda, vai o que sea. E o viño que tal? Facemos un brindis aí ou non? Lelo, bueno, veña, colle aí. Veña aí. Viva San Campio. Que viva. Que estamos a probar por aquí? Hai que probar o pulpo a ver como está. E que, está bo ou non? Está moi bo. Está que comido que está bo, pois está bo, moi rico. Imos comer algo máis despois ou? Hai que meterlle un churrasquiño para que vaya un xa un pouco ben, non? Porque digo, hoxe o día non acompaña nada, Non, o día non acompaña nada, hai moita chuvia, moita humedad, pero bueno, hai que coller o que veña. Non queda outra. E o viño que tal? O viño está moi ben. Eu digo, San Campio hoxe trouxe a chuvia, Non fai bo día. Trouxe, non fai bo día, non. Se fixera bo día xa estaban botando o baile, ainda non coméramos. Entón que somos máis de baile que de comer ou? Algo de todo. E o ritual Pero fixémolo. baile que non falte. E o ritual fixémolo a... Fixen todo o que había que facer. Entón, Esperemos que o santo me axude. entón só falta, que che falta entón? O café, acabar e marchar para casa. Para casa, porque non podemos botar o baile. O baile non irei botar hoxe, non. Porque agora xa tomei o viño blanco e tal, e xa... Estou xa un pouquinho colocada. Se non xa non decía o que dixo, ¡Viva San Campio! Que tal, que estamos a comer por aquí? Churrasco, pulpo, criollos, algo de todo. E que tal está? Está bo. Sí. Sí, está moi bo. E o churrasco que tal? Tamén. Sí. Está todo moi bo. Que é o que nos falta entón? Nada. Que non chova. Porque, iso é verdade, hoxe San Campio trouxe a chuvia. Está mal día. Está o día así un pouco tristón, imos dicir. Boas. Que estamos a probar por aquí? O pulpiño. O pulpiño. Que tal está? Boísimo. Sí. Moi bo.
É algo que soluciona o día, digo eu, porque non está... Pois con este día, perfecto. Sí, porque hoxe San Campio trouxe a chuvia, Mira, tivemos que sacar o chubasqueiro. Oh, dimo a min. Imos comer despois churrasco, algo máis ou... Churrasco, por suposto. Sí. E despois que toca? Dar uns bailes ou... Ai, non sei eu. Logo os churriños. Churros para merienda. Isto non é verdade, levar unhas rosquillas para casa. Claro. Iba a dicir eu, fixemos o ritual de San Campio. Nada, de rituales, o ritual, comer o pulpo. Vale, aquí o ritual a romaría é vir a comer. É vir a comer, claro. Moi ben, moitas grazas, que aproveite. Xosé Buján, membro, cal é a asociación? Asociación Xente Santourente, que, bueno, facemos un pouco... Facemos aquí a festa de... As festas, despois tamén todo tipo de actividades culturales ao largo do ano, non? Como é o San Campio? Como se vive este ano que trouxe a chuvia? Bueno, este ano foi un pouco así, onte tuvemos moi bo día, pero hoxe a verdade é que o tempo desluceu bastante o tema, non? Con isto, bueno, a xente é moi fiel, un ano máis, pois estuvo moi cheo, pese ás inclemencias do tempo, pero bueno, estuvo, a xente veu igual, fixo os seus rituales, comeu pulpo, e bueno, mercou aquí nos distintos mercadillos que hai. Como é preparar este evento? Bueno, este evento, ao final, preparámoslo casi todo o ano, non? Porque, bueno, pois require, bastante dedicación no que se refiere a, bueno, sobre todo, organización das distintas actuacións, dos distintos, cousas que facemos cada ano. Bueno, este ano tuvemos tamén unha exposición que non sei se a vistedes, de artesanía e produtos daqui típicos e tal, que a verdad que temos un compañeiro que é carpinteiro e se dedica a isto, Ramón da Torre, que é un crack, é un fenómeno, bueno, fixo eso, desde San Cosmeiros hasta, carros, hasta apeos de labranza, varios, distintas cousas, xoguetes de antigo, e ao final quedou moi ben, non? Despois, bueno, pois temos todo o que é actuacións musicales, os gaiteiros, a festa de onte a noite, bueno, un pouco pois é isto do que se trata, non? Xa para rematar, como é para a xente que é máis propia de Outes vivir o San Campio? A ver, é algo que se leva moi dentro, porque ven de moi antigo, moita tradición, e, bueno, pois a xente de aquí pois vive moi intensamente, non? Dixéronos a nós que esta é unha das novas atraccións, poderíamos dicir, deste San Campio. Estamos con Ramón da Torre. Ramón da Torre, sí. Que foi o que propuxo facer todo isto. Pois sí, tomei no casi solo un serio, pero gustaría isto porque, claro, eu son unha persoa relacionada con isto, co rural, cos ojos que había antes, incluso un codroxo e tal, bueno. Vamos facendo pouco a pouco. Pouco a pouco, claro. A ver se depois os chavales siguen, porque isto dá moito traballo. Cada tempo pode levar facer, non sei, algún dos xoguetes que temos por aquí, ou dos cestos? Os cestos traballo, xa máis ben é traballo ao tempo, porque isto hai que apañar as bimbias, ten que dar mes e pico a secar, na oscuridade, e depois sabes que isto está perfectiño. Está compasado unha bimbia delgada con unha bimbia gorda. Traballo laborioso. Exactamente. O que chamamos aquí o cubo bastante ben tecido. E isto, bueno, eu teño cabases máis fuertes e máis débiles, pero, bueno, isto, posto encima deles, aguanta unha persona, Aguanta unha persoa, sí, señor. Subimos aquí, se podes. Subimos os dous. Os dous. E segue aguantando. Segue aguantando. Sí, señor. Pois traballo ten... O arte do tecido, además, isto está, cando se faz na forma, moi apertado, se porta moita presión.
Por exemplo, isto imagino que son xa artigos que tiñas na casa que son máis antigos, que fuches... Sí, eu tamén teño moitos. Neste caso, se deu-me aquí o zapateiro en Piñeiro. O zapateiro. E, bueno, isto sí que trouxe eu, unha ola de chourizos, co propio chourizo dentro. Pero, bueno, o que falta aí é o pinque, que chamamos aquí o pinque ou grasa, que antes conservábanse así para que duraran todo o inverno. Bueno, Ramón, xa para rematar, canto tempo tes pensado, porque decías ti, os novos que collan isto, que sí, eu... outra comisión, claro. Canto tempo pensas que vas durar, vas seguir facendo este tipo de cousas? Home, eu son moi aficionado a isto, pero durar isto, como se di, non generas un peso, hai que buscar outro ramo, claro, isto non... Que pedimos? Churrasco e pulpo. Sabemos como vai estar, como non, porque aí o xefe aí está dicindo, isto está boísimo. O xefe dixo que estaba boísimo, xa nos ofreciu probalo, o sea que eso é de confianza. Viñeches para dentro. Claro. Fixemos o ritual... Fixemos. Pasamos por aquí, resistímonos a entrar, a aguantar a fame e fomos facer o ritual. Como é o ritual? Porque a mí que me di 7 voltas, 9 voltas, que se dar ca cabeza, que se non dar... Nos fixemos 9. 9 voltas. 9 voltas, exacto. E fixemos 9 golpes coa cabeza e fomos tamén á fonte. E despois tamén mollar un pano. Exacto. E así xa queda todo. E así xa quedamos cubertos para todo o ano. E que lle pedimos a San Campo? Pois salud, a verdad, sí. E chéganos. E que toca a lotería ou... Bueno, a lotería San Campio xa non lle pedimos, non, deixa estar. Con que nos mire a salud, xa estaríamos cubertos. Muy bien, esto había de ser todos los días así. Vexo que estaban os platos por aí baleiros, Os platos quedaron baleiros, Quedaron nos huesos. Quedaron nos huesos. Que foi o que máis lles gustou? Estuvo ben todo, todo en general. A misa estuvo ben, eso está moi ben. O que pasa que San Campio trouxe a chuvia, parece. Eso, allá estuvo o día. A chuvia tampouco fai daño, que a chuvia tamén ten que vir aquí en Galicia, a chuvia é o noso. Así mollamos un pouco por dentro e por fora, non? E fixemos o ritual de ir a dar as 9 voltas ao cruceiro. Sí, e bater a cabeza. A 9... A ver se non rompemos o cruceiro, porque a cabeza é igual. Mollar os ollos na fonte. E deixar o pano ali mollado. E deixar o pano e facer toda a tradición. É verdade, milagreiro é milagreiro, Eu penso que sí, Para min é milagreiro. É un santo milagreiro, moi milagreiro. Moi milagreiro, xunta moita xente. San Campio querido. De festa en festa! Que o que estamos a comer por aquí? Pois metendo unha tapiña de pulpo, como é costumbre, para non variar. Está bo ou non está bo? Exquisito. Imos comer algo máis, churrasco... Vamos despois, según vai a capacidade, vamos ir metendo. Para alguén de Outes, hai algo mellor que o San Campio? Bueno, en Outes é todo bo. San Campio, San Pedro e San Pablo. É todo maravilloso. Fixemos o ritual de dar as 9 voltas ao cruceiro. Non, o ritual salir da casa, tomar unha chiquitiña na taberna e vir tomar o pulpo ahora. O que máis gusta é a outra parte da romaría, non a da misa, non a religioso. A parte final. Sou un católico, pero non sou moi practicante. Mellor manter a distancia. Sí, no, pero bueno, sí, non hai problema. Con eles, problema de ningún tipo. Entón non lle pedimos nada a San Campio, entendo? San Campio simplemente pedille que por ano estemos aquí outra vez e nada máis. E pola nosa banda rematamos no San Cambio de 2019 que trouxo moita chuvia e veremos tamén que máis trae, aínda que por aquí moita comida tamén e moi bo polvo seguro. E nos contarlle o de sempre para rematar, se queren que vayamos gravar a súa festa, non teñen máis que chamar o 986 710 741 ou mandar un correo ao defestaenfesta@canalriasbaixas.com. O verán, como ven, xa rematou con esta choiva, pero se vostedes queren, continuamos aquí, no de Festa en Festa. Programa ofrecido por... Hombre, non era sin tempo. Pasade. Ya verán que artista do de Rías Baixas. Pillástesme de sorpresa facendo uns selfies para os meus followers. E mirados de Rías Baixas, que cociña me puxeron. Ábrete, mi amor. E mirade que baño me puxeron. Ai,
Rías Baixas cambiou a vida e o grifo por unha mangueira. Trae para cá. Esta, mi amor. Esta non, a outra. Arría. Que en Driver estamos tan seguros de nuestros puntos de control y capacidad de trabajo que hemos decidido someternos a una prueba de confianza ciega. Y es que en Driver nos tomamos muy en serio el mantenimiento de tu vehículo con los sistemas de control más avanzados del mercado. Driver, somos exigentes porque tu seguridad lo merece. Para que alcanzar tus metas sea más sencillo, Deporte Rodas se mueve contigo. Ven a descubrir nuestro catálogo y lo último en bicicletas eléctricas. Ya seas un profesional, amateur o la señora Lola. Sácate de diante, rapaz. ¡Ja! Habráse visto. Seas el ciclista que seas, Deporte Rodas está contigo. Déjate asesorar en tu próxima compra y ven a visitarnos en Avenida de Cambados La García. Deporte Rodas. Conquista tus metas, sean las que sean.